O Instituto Castro Lobre, en colaboración co Concello de Vilagarcía, poñen cada ano en marcha a campaña O Galego na hostalería. O obxectivo é fomentar o galego nos locais da vila. O proxecto comezou en febreiro cun concurso de deseño gráfico onde se escolleron os mellores traballos e remata co agasallo aos diferentes establecementos de 300 manteis. Pois é unha colaboración co Concello de Vilagarcía e os nosos alumnos propoñémoslle un concurso de deseño gráfico e os mellores traballos convertímoslos este ano en manteis para a hostelería. A primeira fase é deseñar os traballos, depois elixir os mellores e hoxe estamos repartidos por todos os bares. As autoras entran nos establecementos, explícanlle en que consiste a campaña e agasallámoslle cunha bolsa con 300 manteis. Os 4 deseños seleccionados foron os de Carla García, Lucía Gutiérrez, Andrea Solla e Xerome Vence. Cada un centrou o seu debuxo nunha temática diferente. Pois eu quixen facer un deseño no que aparecesen diferentes alimentos típicos daqui de Galicia. Por eso hai pois marisco, despois tamén dibuixei a silueta de Galicia para que fose como unha mestura entre o que é Galicia, a bandeira e os diferentes alimentos que podemos encontrar por aquí. Pois eu fixen un prato, cunha culler, un cuchillo e un tenedor e puxen ao redor todas as parroquias. Pensei nas comidas típicas de Galicia, o marisco, os pimentos, o polvo, etc. E pois puxenos todos e pensei que a comida galega é unha comida que pois a min personalmente é a miña favorita, entón pois puxen ese lema de que o galego sabe mellor e pois para promocionar un pouco o uso do galego, pois que en galego tamén sabe mellor. As alumnas móstranse moi contentas de que os seus deseños acompañen os pratos de máis de 30 locais da vila. Pois a verdade é que me gusta moito porque, por exemplo, se vou a cenar ou a comer por aí, pois gústame que poñan o meu deseño e tamén pois me sinto moi agradecida. Estarei moi agradecida de facelo e gañar. Supoño que cando me poñan o meu mantel ao ir a comer, pois farame bastante ilusión e sentirei bastante emocionada. Nesta 7ª edición, dende o Castro Lobre, decidiron volver aos manteis por ser un elemento que a xente ve con máis facilidade e así chegar aos clientes para que falen galego.